día maravilloso. Hola, conselleiro. Creo que sí. Titular vitalicia do mesmo e os xornalistas Luís Rodríguez García Lois Caeiro, exdirector. Señor alcalde de Lugo, don Alfonso Ribeiro, director do Congreso. O Premio Puro Cora de Xornalismo exemplifica mellor que a ningún outro do noso entorno o compromiso adquirido e respectado coa sociedade á que se dirixe. De xeito que os cidadáns galegos, os que chega ás súas mans, evitan resultar indefensos ante a realidade máis próxima que os rodea. Un galardón como o Puro Cora é un premio que nin sequera pensas en que podes levalo. É unha sorpresa importante e unha alegría que ademais ven dun xornal que ten que ver coa supervivencia do papel, coa vida da túa proximidade, do teu territorio. A realidade desa vida, ou a lés nun periódico como El Progreso ou como o Diario de Pontevedra, ou non te enteiras. Estamos ante un hombre que definimos como escritor, permanente y activo publicista de Galicia en el exterior. Conde es, creo, el autor más traducido desde el gallego a otras lenguas. Es un intelectual comprometido con su tarea y que representa hoy la línea de continuidad del galleguismo histórico, que trabajó por la dignificación de la lengua y del país. E por todo isto, creo que o Premio Puro Cora é moito máis que un recoñecemento á trayectoria das persoas premiadas. En este caso, é un perfecto exemplo. É unha testemunha de canto representan para Galicia, e o digo diante doutros premiados de edicións anteriores. Por tanto, toca agradecerlle o premiado este ano que nos fixo pensar, emocionarnos e medrar. Toca agradecerlle que atopara as palabras para expresar o que outros o mellor calaban ou preferían calar. Gracias.